había visto. Cuestión de honor. Onte Lino e Puscas foron á praia. Eu quería ir con eles, pero Elvira fíxome quedar limpando o faiado. Lástima. Boas, Pusca, pon un viño, anda. Que tal onte na praia? Ese tema mellor non tocalo mucho. Aló, pasou algo? Nada. Pasou onte na praia entre este máis eu. A ti non te interesa nada. É un tema vetado, Moncho. Dixo mellor non falar. Entendes? Vou bater a... Bueno, a iso. Será porque teño unha capacidade de observación fora do normal, ou porque coñezo ben a psicoloxía humana, pero nese momento decateime de que algo grave pasara entre Lino e Puscas. A ver, o que pasou onte na praia? Xurelle que non lle ia a dicir a ninguén. Por favor, home. Hai unha confianza. Que non, home, que non, que é un tema delicado, Moncho, entendo. Pero, a ver, para que están os amigos? Veña, desfoga comigo. A ver, pero que Lino non se entere, Sabes, porque como se entere Lino, mata. Onte na praia, a Lino, picoulle un escarapote nun pé. O escarapote é un peixe ponzoñoso, tamén coñecido co popular nome de faneca brava. Xa me dirás ti a min que ten de misterioso e delicado que lle picase unha faneca brava. Para que a cousa non quedou aí. Que a picadura era gorda e berraba como un poseso. Ai, axúdame, Puscas, que morro coa dor. E eu, claro, fixen o que hai que facer nestes casos. Chamáxelo socorrista. Non. O outro que hai que facer nestes casos. Mixaxelle no pé! Que iba a facer, Moncho? É que non soporto ver a Lino sufrindo desa maneira. Aclaración pros que non entendedes de fanecas bravas. Cando che pica un bicho deses, o mellor para calmar a dor é mexar por riba da ferida. O amoníaco dos mexos é man de santo contra as picaduras dos escarapotes. E cando lle pasou a dor, dixo que prefería que lle amputasen un pé a ver a un amigo mexando por riba dele. Está traumatizado, Moncho, traumatizado. Nosa relación está enturbiada para sempre. Vou ao almacén por máis cacahuetes. Que? Xa che contou, non? Xa sabía eu que non podía estar calado. Para ver, Liniño, a cousa non é para tanto, home. Que non é para tanto, Moncho. Ti non sabes a humillación que foi. A praia chea de rapazas en tobles mirando como Puscas besaban por riba de mí. Mira, hai cousas peor nesta vida, Incidentes como ese pasan así todos os días. Non, Moncho, non. Estas cousas marcan moito. Nada vai volver a ser como antes, entendes? Ata estou pensando en centralizar o reparto de correos noutro bar para non ter que volverlle mirar os ollos a Puscas. Non, que non podes facer eso, Ele é o teu amigo, fixo por axudarche. Sei, non, Moncho, sei. Nesta historia non hai vítimas nin verdugos. Só xoguetes en mans dun destino caprichoso que converteu unha boa acción na máis nefando dos crimes ao honor. Como nas tragedias gregas. A Lino vaille a grandilocuencia, xa o coñecedes. Pero neste caso entendo ben, Se alguén che mexa por maldade ou mesmo por accidente, o tema arránxase con as hostias vendadas e xa está. Pero se che mexan por facelo ben, como respondes, De que maneira reclamas unha satisfacción á ofensa? Unha satisfacción á ofensa? Pero vos sodes imbéciles, home. Parecedes menos pequenos. A ignorancia fala por ti, Elvirín. Non fala do que non entendes, anda. Isto é unha cuestión de honor. Cando un padece unha humillación dese calibre, acaba trastornado e cheo de traumas. Mira, Moncho, se Lino está tan trastornado porque Puscas lle mexeu por riba, pois que lle mexe ele a Puscas por riba e quedan a pre. A lei do talión. Ollo por ollo, dente por dente. Así lles traballa a cabeza ás mulleres. Pois, eu penso que cando pasa algo así hai que aplicar o código de honor dos samurais japoneses. Sabédelo, non? A forza de pasar tantas horas diante da tele vendo a Son Goku e a Doraemon, o gato cósmico, coñecedes, non? O meu Kevin fixose un erudito na cultura nipona. Pois cando un samurai japonés lle falta outro, vai a ese samurai e colle e corta un dedo meñique. Fai así. Oso! Entón, o outro
o samurái entende que está arrepentido e perdóalle. Que actorazo, meu. Parece un destes das películas de Kung Fu. E que ben o fai. Xa te parece que lle doi de verdade? Non é que apretei moito e corteime e doi, Pois o coche non che vamos para o ambulatorio. A ver, A cultura xaponesa e da Lameiro non son moi distintas, home. Ademais, Puskas é moi amigo de meter o meñique na orella para... E así acabaría taponado de cera. Nestes casos o que hai que facer é falar cun home que entenda de cuestións de honor. De que carallo me estás falando, Moncho? De perversións sexuais? Non, home, por favor, nada diso, nunca máis longe. Pero a mí gustaríame saber que faría vostede se alguén lle mexa por riba. Como? Partolle as pernas, Moncho, partolle as pernas. Escoita, pago un sicario portugués para que colla ese perturbado, crack, e o tronte de la mitad. Eso non é por mal, home. Moncho, crack, pagolle crack. Ei, e non sei que che anda nesa cabeza de enfermo que tes, pero como intentes algo comigo, Moncho, como intentes algo comigo, crack, Moncho, crack. Se cadra a solución que propón a miña Elvira é a menos disparatada. Vamos a ver, Moncho, que eu me aclare. Estás me dicindo que isto todo se amaña se eu meso por riba de Puskas. Estudiei outras alternativas, pero, amigo, este é a máis sensata. Non sei, Moncho, non sei. A ver, ele mexouche por riba, non? Pois ti mexelle por riba a ele xa está, quedades a pré. E a mí é que che fai pensar que o tipo non me vai mallar como un pulpo. Ese era o seu, o legítimo, pero... Mira, primeiro o segundo, ele vai quedar paralizado pola impresión. Entón ti aproveitas e escapas a correr escopetado antes de que reaccione. Entón o secreto está en non recrearse na mesada. Sen ensañamento, e facelo dun xeito testimonial. É que licuá. E despois desapareces un par de días, mentras que Puskas o asimila. Despois volves e o incidente será como se non tivese pasado. Cuidado que ven. Aquí tes os callos, Moncho. Mira, dillo ao carteiro se el quer unha tapa tamén. Queres callos? Dille que non, grazas. Di que non, grazas. Ben, acá vou aproveitar para ir cambiar auga ao canario. Aí está, vai ao váter. Aproveita, é o momento. Mira, esperas ali, en canto saia, mexalle por riba e saes escopetado. Está todo estudiado. Non sei, Moncho, non sei. Se empezamos a mesarnos por riba uns aos outros, isto pode derivar nunha espiral de agravios que non acabaría nunca. É un risco que hai que correr, amigo, é así a vida. Bueno, ten razón, veña, alá vou. Pero ti non estaba no váter. Eu non. Fuñe cambiar auga ao canario, xa cho dixo. Literalmente. Non foi mexar, non. Foi cambiar a auga ao canario que ten no piso de arriba. Pero logo, quen carallo está no váter? Está don Anselmo, que leva unha hora aí metido. Sei que está estreñido, debeu comer pouca fibra. Era visto. Lino, aborta a operación. Que vi? Que non fagas nada. Espera, Moncho, que xa sai. Pero que faz, animal? Don Anselmo, foi unha confusión. Aparta de aí, depravado. Foi unha confusión, don Anselmo. Estás morto, carteiro. Es home morto. E non falaba por falar. Quero que lle partas as pernas. Non, as dúas. E despois, cando estea no chan, quero que lle mexes por arriba. É unha cuestión persoal. E fai que pareza un accidente. Díelo profesional, para que pareza un accidente non é cousa túa. Moncho, ti non terías nada que ver en todo isto, non? Eu, pero, home, por favor, don Ángel, non sei agora que eu teña algo que ver con todo este tinglado, home. Ai, che vale, Moncho. Ai, che vale. Levio. Lino, arranca agora mesmo. Tens que poñer terra de por medio. Sí, a cousa vai en serio. Cortarlle o meñique e mandarlle. A ver, ti... Mira, don Anselmo, a cultura nipona e o tema dos samurais non o leva. Sí, veña, arranca. Ala. Veña, chao, falamos. Bueno, así é todo. Algo bo tiramos de todo isto, Ao final, a Lino pasouse o trauma do incidente con Puskas. Vese que agora ten na cabeza outras cousas máis importantes das que preocuparse. O botellón. Sí, home, sí. Moito falar de terrorismo islamista.
Pero dígovos unha cousa, o botellón é moito peor. Non exageres. Como non exageres? Vamos a ver, ti pos unha bomba e matas e 20 ou e 30 ou é tú. Pero están estragando a nosa forma de vida. O botellón é moito máis dañino que calquera cousa. Cala a boca, chavalada facendo mal. O de sempre. Pero como chavala facendo mal? Destrozan a nosa saúde. E o que é 1000 veces peor. Están acabando co negocio da hostalería. É que mal che paran a ti 4 rapaces inocentes facendo botellón na Alameda. Rapaces inocentes. Delincuentes. Sí. No cuartel da Garda Civil. No botellón. Ai, me cago no tipo. No, sargento, vou agora, sí, perdoe, vou agora mesmo. Que foi? O rapazo. Non o colleron facendo vandalismo ali na Alameda. Estaba no botellón e agora está no cuartel da Garda Civil. E é onde teñen que estar os rapaces inocentes. Delincuentes, coño! Delincuentes é o que son! Delincuentes! Son todos os delincuentes, hombre! Telo fillo no calabozo, ponme de mal humor. Pero perder unha discusión con Puscas, eso sí que me cabrea. Ponme dunha mala uva... Pasa, desgraciado, pasa! Te la debo aquí arrancar farolas. Pero que foi sin querer, papá. Sin querer. Arrancar farolas sin querer. Foi sin querer. Mírame a cara. A ver que ollos traes. Que? Ai, que olliños que lle botarías ao calimocho. Teño de sempre, papá. O de sempre. Mira, pásame pa cama, Pásame pa cama e xa falaremos tía máis ou mañá. Pasa, favor. Moncho, que lle dixeches? Que lle vou decir, Elvira, que lle vou decir? Que as farolas costa moito traballo poñelas para que despois vayan arrancándolas. Está moi ben, o de razoar está moi ben. Pero isto xa pasa de castaño oscuro, Eu estou empezando a estar moi preocupada, Moncho. Un fillo que bordea a delincuencia, unha muller angustiada, unha familia a piques de naufragar. Neses momentos é cando un home ten que facer o que ten que facer. Mire, Elviriña, agora é moita hora, é moi tarde. Casi mellor imos dormir e xa falamos mañá. Sí, ala. Eu non peguei ollo en toda a noite, don Anselmo. Elvira rosma, veña corra, volta daqui, volta dalá, que se o rapaz vai torcido, que se tal pau tal astilla. Mentira, home, que acusación é esa? A ver, cando arrinqueo unha farola do chan? Poncho, xa cho dixen moitas veces. A ese rapaz tes que atalo corto. Xa, don Anselmo, cando era pequeno teño atado moitas veces. É ben, pero agora de grande non sei que me dá, home. Pero caramba, non sexas animal. Eu non estou falando de atalo con cordas. Estou falando de atalo civilizadamente, como facían os misioneros cos chinitos. Civilización, Moncho, civilización. Perdón, don Anselmo, non me tome a mal, por favor, pero non o xito. Vamos a ver, atende. Beber na rúa, beber nun parque, iso é incultura, iso é para salvajes. En cambio, beber nun bar, beber nun club, beber na casa, iso é ser civilizado. E aí foi cando tiven a idea. Abriuse o ceo. Que tan listo é don Anselmo, Ás veces ten ese falar requintado que despista un pouco, pero cando lle colle o truco, é listo de carallo. Que faga botellón na casa. Vamos a ver, Elvira, céntrate que estás dispersa. Un botellón na casa xa non é un botellón, xa pasa a ser directamente unha reunión de amigos, o que se conoce como un guateque. Un que? Un guateque. E non é ilegal, claro. Que vai ser? Vai ser ilegal. Así convertemos este gamberro nunha persoa decente, o que se coñece como civilización. Pois, ao mellor, podíamos probar. E podo traer chavalas? Podes traer a quen queiras, pero sen romper nada, Non. Que eu non son da Garda Civil, como me rompas algo. E ali nos ves, sacrificando o salón familiar para que o fillo non teña antecedentes penais. Dá gusto ver traballar unha familia tan unida. E deixo vos isto para que vomitedes. Oh, que guapo! Pois sí que está ben, Pero non se vos ocorra fumar porros, Non, mamá, non, por favor, Ah,
E o baño é para as rapazas. Vos ides en frente á leira do veciño, así tamén lles cercades. Vale. Ai, o meu cariño, ai, que guapísimo máis santo. Pero, mamá, por favor, E logo non lle sería mellor poñer algunha lenta para ver de mazar nalgunha chapa? Que dis? A iso non lle andan as rapazas na cabeza. Iso era o quad, non era? Parecía. Non me meter o quad no salón é que o mato, Tranquila, ya que mal pode facer o quad no salón. Hasta fai bonito e todo. Sí? Quen é? Permiso. Onde estamos, parella? Don Anselmo, que fai vostede aquí? E que pensas que estou facendo? Controlar a pillería. Por certo, teu fillo é nun Irlanda, E de paso manguelles un cubata. Pero estou reventado. Doeme a espalda que non me teño en pé. Vaya para casa, don Anselmo. Agora mesmo, un minuto nada máis. Decir que estou collendo frío. Podo nin conducir. Un segundo. Así que... Que tal? Nos movemos así, namorados. Un minuto. Teño os pés fríos, Elvira. Cántamos un pouco. Caramba! Esas uñas como sables, pirata. Anselmo, eses pés son os meus, só. Ata levo unha temporada sen cortar as uñas. Non sei onde metemos o corto uñas, de gracia. Pero mire, ese callo teno moi... Ten que mirar isto. Paso pola de Juanita da Cacheira, que ten unhas mans divinas, pó. Lima moi ben. Non quero unha tila, do Anselmo. Bueno, e logo, que tal? Como foi hoxe, así na nada? Sobre o resto da noite, mellor correr un estúpido velo. Pero, Carlota, que fas ti aquí dentro? Veña, vai para o galiñeiro. Mira, Miriña, di don Anselmo a ver se podes facer algo menos de ruido. Non xo sabe lo que lle podes dicir a don Anselmo da miña parte. Pasa para fora, ti. Preferí non quedar a escoitalo e marchei para outro sitio máis tranquilo. Ou iso era o que pensaba eu nun principio. Pois é o que contan por aí, Moncho. Non fagas caso do que digan, Busquiño, por favor, xa sabes como é a xente, amiga de falar. Oas, Lino. Ya é. Sabedes o que me dixeron na de Lolo? Xa estamos. Sei que este venres non houve botellón na Alameda. É punto. Non houve botellón, é punto. Morro ao conto, põe un cacharro. Non, morro ao conto, non. A xente di que se trasladou para unha casa ilegal. É como que ilegal. Ilegalísima, Moncho. Consumo clandestino, intrusismo e delito contra a saúde pública. Pero espera que apareza o tipo ese. Veñan, Puscas, que tanto che dará a ti onde fagan o botellón? Como que tanto me dará a mí? Iso nada. Cando facía o botellón na Alameda sempre había algún desgraciado deses que se deixaba caer por aquí e facía algo de gasto. Pero sabedes que caixa fixen este venres? Cero, Lino, cero. Pero que apareza o tipo, tranquilidade. Cando ese criminal de un paso en falso, ali vai estar Puscas para partirlle as perniñas. Seguro que algún de vos pensa que o Puscas é un arroutado, é un fala barato, un can que ladra moito pero morde pouco. Deso nada, amigos. O Puscas é un home de palabra. Así que vai haber que rectificar. Pero é que xa me acostumei a facelo na casa. Pero se só fixeches unha vez. Que ten que ver? A ver, Kevin, José, tens que volver ao botellón clásico e punto. As tradicións son as tradicións, non se pode perder un rito tan noso como o do botellón. Eso sería como perder a empanada ou a tartelada. Pero é que é moito máis cómodo vomitar na tina de mamá que nunha papeleira, papá. Ah, carallo, sei unos finos, rapaz. Mira, non queda outro. Oiches, toma. Vou te dar 20 euros e o venres falo calimocho con viño de botella, nada de cartón dese cativeiro. Grazas, papá. Grazas, mamá. E cando chegou o venres, ali estábamos nós, diante da televisión e vendo o luar, preocupados polo noso fillo, como tantas outras familias, como debe ser. Chámame tolo, pero para min que esas dúas de Ardebullo son dous homes disfrazados. Mira, fíxate ben. A que tonterías dis, Moncho? Se se ve claramente que son dúas mulleres. Mas unha ten barba.
Tamén tiña tua nai barba. Eu non sei como tens corpo para falar destas cousas andando o teu fillo por aí. Fillo non ten mal ningún, está por aí, vivindo a vida, socializando. Seguro que é el para decir que está ben. Sí. Hola, que tal? Sen problemas. Vale, veña, moi ben, alá. Que? Era Kevin? Pasoulle algo? Era a Garda Civil, está no calabozo. Menos mal, que susto. A ver, aquí por aí. Muller, deixou estar, que presa tes. Mentres estea no calabozo tampouco anda por aí arrancando farolas cos dentes. Mira, pai, Pimpinela. Tamén son moi bons, Diz que ele é un home, pero que va, son as dúas mulleres.